José como Loli, que están aí sentados e que yo vou pedir os dous que se veñan para aquí conmigo. José, como sabedes, fixo o seu traballo no pabellón municipal de deportes, ele explicará mellor caminos, e si desde que abriu exactamente, pero prácticamente, non? Desde que abriu. E a Loli tocoulle facer moito tempo no cine, no Centro Cultural da Avenida, que para mí pues, sempre estará vinculada ao cine, igual que estaba vinculado Julio e outros anos, sí, moitos anos. Despois, cando nun momento determinado tuvemos que deixarle as sesións de cine comercial, pois hubo que facer aí unha recolocación, pero desde logo creo que sempre vas a estar vinculada ao Centro Cultural da Avenida, que como sabedes tamén un dos centros máis importantes do noso concello. Entón eu creo que agora deixo que fale todos os demais, logo quero que faledes vos, que sois aquí a xente importante, pero darvos de todo corazón as gracias por todos estes anos de traballo comprometido co Concello, non só co Concello, sino coa cidadanía da Rúa, que ao final son a xente que intentamos que se beneficie dos servicios que dá o Concello neste caso. Esta maneira se tiña que ter feito no pleno de setembro, por circunstancias obvias vinculadas co lume non puido ser, pero desde logo non queríamos deixar pasar esta mención que eu creo que era fundamental para nós. Non é que sexa gran cousa a nivel material, pero sí que un recoñecemento que creo que desde o Concello da Rúa é importante que deamos e que ademais é ben merecido polos dous. Eu creo que falen todos os portavoces, pero non seguro que Álvaro, Vicente, ya non teñen